Eu creo que foi un acerto non relacionar a enfermedade das vacas tolas con a posible enfermedade de seres humanos. Realmente está aínda por analizar ese número reducidos que se diagnosticaron en seres humanos en Europa. Comparado co Reino Unido, vamos, isto foi absolutamente mínimo en relación cos máis de 200 casos que tuveron no Reino Unido, os máis de 30 casos que tuveron en Francia, etc. Aquí en España, volvo a insistir, neste momento levamos 5 casos e ningún en Galicia. A pesar de non estar recoñecidos oficialmente, hai en Galicia máis de 400 afectados polo pulmonate, un radiofármaco elaborado en parte con compoñentes do sangue humano. En 1997, o laboratorio que o fabricou detecta que unha das mostras de sangue utilizadas na súa elaboración pertence a un paciente que desenvolve a enfermidade de Creutzfeldt-Jakob e manda eliminar do mercado os lotes contaminados. Pero é demasiado tarde. Moitas persoas xa foron tratadas con el. Nos fixemos un estudio que creo que tamén foi a única comunidade autónoma que fixo o estudio un por un de todas as persoas que recibiron este fármaco, pensando ademais que a posibilidade remotísima de que produxera enfermedade, e a verdade é que non se detectou ningún tipo de problema. Eu tuvera un infarto en julio e bueno, como non iba ben, non melloraba, mandáronme a Meixoeiro, ao Hospital Meixoeiro en Vigo, a facer unha gamografía pulmonar. Entonces, para facerme esa gamografía, administrouseme ese contraste. Ese contraste estaba feito co Amerscan Pulmonate 2, o famoso fármaco das vacas locas. O que me dixeron en ese momento era que tiña 5 ou 6 anos de vida, como moito, que o sentía moito, e bueno, así sin máis, o sea, ni máis explicacións. Moitos profesionais exiximos de que houbera equipos de apoio psicolóxico para atender este tipo de casos e así, ao final, tras presión da poboación, se conseguiu este seguimento. Pero Trinidad é unha das primeiras afectadas e ten que encarar a tarefa de contarlle aos seus fillos o que lle pasa sen ningunha clase de axuda psicolóxica. Eu ese día non fon capaz de ir a casa. Cheguei de madrugada e bueno, a mañán marcháronse po colegio porque ela estaba no instituto e aí levei no colegio porque xa digo que tiña 7 anos e bueno, a él non fon capaz de decirlo, a ela comenteillo, dixenllo que había ocurrido, pero a él non fon capaz. Entonces tuve a mala suerte de que un rapaz no colegio lle enseñou o periódico e lle dixo o crío que eu iba a morrer. Eso foi un trauma para él, tuvo que estar en tratamento, asimilou uno moi mal. Entonces, bueno, pois ela tamén non levou moi mal, lógicamente, porque é moi duro que che digan eso, non? Eu, ademais, contei as cousas a ela como me habían dito, pero bueno, él levou uno peor, porque él vive pendiente se me ocurre calquer cousa, eu sufro desmayos, así que non saben por o que é. Entonces, él preocúpase moito, claro. Sempre está esa espada de Damocles aí na cabeza. Eu, por norma, non teño confianza ninguna en quen, sendo político, nega responsabilidades. O político ten a obligación de afrontar a realidade, e porque non hai evidencias, non hai por que negalo. A verdade é que houbo xente interesada pois en tratar de magnificar o problema e tratar de decirle a xente que estaba en un risco tremendo, cando iso non era certo. A conciencia personal de cada un pois debera pesar, sobre todo cando un é médico, ademais de que sexa conselleiro. A presión aos afectados chegou ata o punto de recibir ameazas. Isto, unido á vergoña que lles produce declararse contaminados polo mal das vacas tolas, fai das súas vidas un calvario. O medo a que informar a xente cree pánico, eu penso que é un pouco de tomar a xente por un pouco por parva. Hubo unha política de silenciamento
que eu penso que non é noble, nin é xusta, nin necesaria por parte das autoridades. A xente é suficientemente intelixente para que lles expliques as cousas con naturalidade, con espontaneidade, para que as entendan sin necesidade de xenerar unha alarma social. Ese ultraproteccionismo político que se fixo do momento bloqueou en moitas ocasións que se dera o tratamento adecuado á xente desde o punto de vista humán, desde o punto de vista diagnóstico, desde o punto de vista terapéutico, e incluso que se criminalizara ou marginalizara a xente que en un momento determinado padeceu a doenza. A xente chegou un momento que tiña medo, non quería dar a cara, houve xente que tuvo amenaza no seu traballo si sacaban este tema a luz. Entonces, bueno, o doutor que foi unha gran persona, nos axudou moitísimo, sufre moitas amenazas tamén. Foi un acoso psicosocial, mediático tremendo, non? Eu mismo sufrí un ataque directo da administración durante 24 horas nos medios de comunicación, considerando que estaba tolo, o sea, que non era científico que decía. O doutor Carlos Peñeiro de Ferrol foi unha das persoas que estuvo tratando de decirlle a xente pois, que era moi peligroso e gran parte do problema que se creou de psicosis se debe á actuación deste señor. O ciudadano debe informarse, a veces é comprensible que nos informe de todo, pero hai que facelo responsable, corresponsable, porque depende tamén del salir ben dunha crisis deste tipo, depende tamén do ciudadano a pé, non só do cargo público. A polémica do radiofármaco pulmonate chega ata os nosos días. Segue sen aclararse cal foi o perigo real que supuxo para os pacientes tratados con este marcador. Ata tal punto é así que aínda a día de hoxe, pasados xa varios anos, moitos dos afectados néganse a sair á luz pública por presións, por medo ou simplemente por vergoña. Un dos exemplos máis dramáticos dos afectados polo pulmonate é o de Josefina da Riba, unha muller que pasou os seus últimos anos de vida coa sospeita de estar enferma da variante humana de Creutzfeldt-Jakob. A súa filla non permitiu ser gravada coas nosas cámaras, pero viviu en carne propia a comunicación da noticia e o trato recibido pola súa nai. Fue el médico que nos llamó a casa y nos mandó ir por allí y nos dio la noticia de que mi madre estaba contaminada por el mal de las vacas locas. Y nos lo dijo así directamente y nos dio un escrito donde sí lo pone y lo certifica. Esta xente non representa un elemento de contaminación infecciosa grave nin mortal para ninguén, como pode ser o SIDA ou como pode ser un hepatitis C ou outras enfermedades víricas infecciosas que afectan a nosa sociedade. El trato que le daban era, pero es que horrible, porque a ver, si mi madre está enferma, pero no contaminaba, es decir, por tocarla, besarla, acariciarla, lavarla, pues mi madre no te iba a contaminar ni te iba a pasar ninguna enfermedad. Parecía que tiñan a alguén con unha enfermedade terrible na casa que iba a contaminar a todo o pobo. Por lo menos, se hai máis gente afectada, que nos unamos todos e que hagamos algo para luchar por o nuestro. Despois dun ano de sufrimento, os familiares deciden non facer a autopsia. O enigma nunca será resolto. O que podría despexar definitivamente si era ou non era a enfermedade era a autopsia. No último momento é comprensible pola conciencia que hai en Galicia, o medo a autopsia, a familia se dividiu, son moitos fillos, e decidiron por maioría rechazar a autopsia, enterrar a Josefina e deixala en paz. Yo era la primera en decir que sí. Le hicieron la autopsia y hicieron lo que hiciera falta. Más que nada, a ver, para que otras personas que están afectadas que estuvieran tranquilas y que hubiera algún resultado para que la enfermedad no les fuera más avanzada. Pero hubo hermanos en que no quisieron. Entonces, para no tener problemas con ellos, pues no se llevó a cabo. Cada vez vivimos máis alarmas relacionadas ca nosa alimentación. Dende o mal das vacas tolas, os consumidores vivimos non poucos perigos. Podemos confiar no que comemos? Voltaremos a pagar as consecuencias das estrategias das multinacionais do sector da alimentación?